O Clube de Fútbol de Verín atravesa por dificultades económicas. Para recadar cartos hai un ano vendeu un calendario no que os xogadores posaban espidos, unha iniciativa que tivo repercusión en todo o mundo. Desta vez volven sorprender. Aínda queda tempo para o entroido, pero os homes das chocas saen ás rúas de Verín como personaxes benefactores para botarlle unha man ao Clube da Vila, que vive con problemas económicos que se notan tamén no ámbito deportivo. O Verín Clube de Fútbol chegou a estar en terceira división. A temporada pasada militou en regional preferente, pero descendeu a primeira regional. Non baixamos o ano pasado, económicamente pois temos prácticamente os mesmos problemas que o ano pasado. Non deixamos deudas, pero seguimos arrastrando algunha deuda de outras directivas e bueno, falta diñeiro. Hai un ano os propios xogadores foron ao rescate do clube. Posaban para un almanaque lixeiros de roupa dentro da auga a baixas temperaturas. O tema e a calidade artística das fotos deu a volta ao mundo. Falaron do almanaque en radios de Colombia e chegaron pedidos mesmo dos Emiratos Árabes. O Verín, un clube asfixiado, colleu algo de aire. Este ano toca de novo axudar o equipo. O traballo artístico trasládase desta vez á figura imponente do Cigarrón, historia viva e lenda do entroido verinés. Era intentar facer algo non anclado tanto na realidade como un pouco máis na visión que teñen os nenos dos cigarrós. Un ser poderoso, un ser legendario, mitad mito, mitad real, que saben que non é malo, pero ao mesmo tempo non poden evitar que lles dé medo e que lles dé respeto. O que é o máis destacado e completo estudo fotográfico sobre o Cigarrón está bañado de luces irreais, de videoxogos e películas épicas. Hai aí iluminacións que vimos no Señor dos Anéis e en Foixo co vento. Tamén luces de crepúsculo e noite, nunca antes vistas sobre un cigarrón. O calendario además foi feito na época do ano que para min Verín ten a luz máis especial, que é no outono, buscando sempre luces un pouco crepusculares e incluso luces tamén nocturnas. Son de muros. Na presentación do calendario estaba acompañado dun vídeo que tamén fixo Suso. Ao poñer ese vídeo eu emocioneime. O sea, se eu son de muros e me emociono con eso, pues eso a que xente de aquí ten que flotar. Logo de visto o Cigarrón unha e mil veces en desfiles de entroido, o Cigarrón do almanaque non deixa de sorprender. E outro enfoque de ver o cigarrón, quizás. Tradicionalmente o vemos no ambiente do entroido e agora o vemos tematizando os meses do ano. Me parece unha idea dunha creatividade brutal, se podo utilizar a palabra. Precisamente es bonito por eso, porque se sale del vulgar, de lo de que vemos en el desfile todos los años. Bonito non pode ser máis. Non sei, a dosis de belleza que teñen as fotos, parecen auténticas pinturas, esta en concreto. Vese as paredes aquí, do Colexio dos Frailes, dos Mercedarios, da Igrexa, isto é demasiado forte en relación con isto, non? Este verinés, que foi futbolista profesional, tamén di de paso que os problemas económicos do Verín e de outros equipos non serían tales se dependesen máis da canteira e menos de fichaxes de fora. O sorriso permanente case burlesco na máscara do Cigarrón, o ruído enxordecedor das chocas e o látego amenazante. Todo eso que lles pode dar medo aos cativos e a pequenos e grandes infundir respeto está agora nunha exposición temporal coa que acaba de estrearse a nova oficina de turismo de Verín. Para colgar na casa e guardar está o almanaque. Desde as súas follas, o Cigarrón coas chocas, a ollada penetrante e o látego, que era xotar de 2014 os malos fados que habitaron este 2013. Que así sexa, volvemos ás 4 despois do telediario de Cantón.